curso parlamentario hoxe con entusiasmo, porque nos debates ata que chegou Tellado vi un nivel nos distintos grupos, falábase do país, non escoitei ningún insulto, chegou Tellado, non vou parar. De repente a Cámara deixou de ser un parlamento democrático para convertirse nunha barra de bar donde o debate parlamentario se sustituye polo lodazal. Desapareceron os argumentos e apareceron os insultos. Entre insulto e insulto, entre exabrupto e exabrupto, o señor Tellado... Eu non percibín insultos, señor Lago, non os percibín, O señor... Non, insultos non percibín. Silencio, por favor, estou falando co señor Lago. Eu non percibín insultos, percibín un debate, bueno, pois que iba mellor un pouco fora do tema, pero pouco fora do tema, nada máis, xa está, nada máis, depois se volveu ao tema rapidamente. Por tanto, pero insulto, sinceramente, non percibín. Ben, en todo caso, continúe, señor. Entre exabrupto e exabrupto, o secretario xeral do Partido Popular nos quiso decir como é a democracia, porque quiso decir cal ten que ser o papel da oposición. Eu entendo perfectamente que o secretario xeral dun partido fundado por ministros de Franco non entenda ben como funciona a democracia. Voulle dar unha lección sinxela. O goberno goberna e a oposición fai oposición. É así de sinxelo. E se o goberno non é quen de gobernar, se non ten ideas, se non ten proxectos, se ten unha política fracasada, que o deixe, que renuncie, que deixe que gobernemos outros. Volvamos ao debate parlamentario, deixemos o bar. Deixemos a barra do bar. Respetemos o Parlamento. Ben, a nós gustanos o autoemprego. Apoiamos as iniciativas empresariais de carácter local, as fórmulas da economía social, a pequena e a mediana empresa vinculada ao seu territorio. Gustanos as empresas familiares deste país. Por eso, cando analizamos as medidas de estrategia de Autónomos 2020, non estamos de acordo con elas porque están fundamentalmente encaminhadas, como xa dixemos, as persoas que pezan a súa actividade, pero se esquecen da inmensa maioría dos autónomos, como quedou claro cando o conselleiro explicitou cales eran esas medidas. Nos, nese sentido, proponemos un cambio radical na orientación desta política fracasada. Unha orientación que ten que dirixir as políticas de fomento da pequena e media empresa, dos autónomos, ao conxunto do colectivo e non só aos que os comenzan. Para decir tres elementos fundamentais. Primeiro, o modelo non pode ser a subvención pública xeralizada. Esa non pode ser a clave da actuación para incentivar as empresas. O sabe, conselleiro. E ata agora esa é a peza clave. Incentivar a través de unha subvención o primeiro ano da actividade das empresas. E iso é unha estrategia fracasada. É preciso actuar resolvendo os problemas reais aos que se enfrentan as pequenas e medianas empresas e os autónomos. Pero para elo fai falla un goberno competente, porque é máis complexo que dar subvencións. Hai que analizar sectores e actividades, hai que negociar e acordar con as organizacións representativas dos autónomos, hai que definir estrategias de medio e longo prazo, hai que facilitar a actividade dos negocios. Mais alá do debate que se vai un pouco fora das competencias do goberno autónomo, da fiscalidade e das cotizacións, cando un fala co sector, son 4 os problemas fundamentais que teñen, que debería as respostas dos problemas ser o eixo da estrategia 2020. En concreto, os autónomos teñen un problema de facturación, de cifra de negocio, que ten que ver ca debilidade da demanda interna, porque son empresas que se dedican exclusivamente ao mercado local, de proximidade, e, polo tanto, as políticas de devaluación salarial, de fomentar a competencia para exportar máis, pois non teñen
teñen consecuencias moi negativas nese sector. Por lo tanto, un cambio de política de rentas que permita mellorar a demanda das empresas. O segundo é a enorme dificultad que teñen os pequenos e medianos empresarios deste país para acceder á financiación. E cada vez máis, porque na medida que desaparecen as entidades que financiaron históricamente este país e quedamos en mans dun oligopolio financiero, teñen máis dificultades de financiarse. O terceiro é as dificultades que teñen para acceder, señor conselleiro, a concursos públicos. A política da Xunta é cada vez máis facer paquetes máis grandes que dificultan, que fan que as empresas que ganan os concursos son multinacionais. Son multinacionais nas limpezas, nas vixiancias, nas seguridades, en lugares vinculados á área pública onde sí podería haber apoio a estes sectores, eso domina o gran capital. E por último, remato co tema sobre o debate, a morosidade das grandes empresas para as que traballan, incluídas as administracións públicas. Isto é un elemento intolerable. Os autónomos, as pequenas e medianas empresas, nesa cadea de subcontratación no que se articulan moitos negocios, cobran a 180 días, a 200 días, impostos polas grandes compañías, que teñen que financiar as pequenas e medianas empresas, os autónomos, cos seus propios recursos, financiar esa enorme carga financiera, que a veces invalida o negocio. E digo, o informe de ATA reflicte que hai esa é a opinión dos autónomos galegos que din que ese é o período de cambio. Señor conselleiro, debatamos de verdad cal sería a estrategia dos autónomos, que ten que ir moito máis alá da solución cortoplacista. Moitas gracias.